Ola, bos días, o meu nome é Adriana e vou presentar o traballo Análise do cultivo, procesado e consumo do mexillón para unha economía circular, preparado polo Grupo de Investigación Tecnoloxía para a Economía Circular e Seguridade Natural da Universidade de Santiago de Compostela. O mexillón, como fonte de nutrientes, constitúe a súa industria como un dos pilares económicos de Galicia. Isto é debido á gran demanda de mexillón de acuicultura que existe, tanto para o seu consumo en fresco como en conserva. O proceso que vai dende o cultivo de mexillón ata o seu consumo, pasando pola cocción e o enlatado, produce grande cantidade de residuos. Por isto é importante a recopilación de toda a investigación que se realizou no campo do mexillón. Para este estudo revisáronse 277 publicacións e observouse que a maioría foron publicadas nos últimos anos, observando o pico máis alto no 2020. Ademais, se observamos o mapa da dereita, veremos a España como o país con máis publicacións neste tema. Por outra banda, clasificamos as publicacións segundo o tipo de residuo, destacando con gran diferencia as cunchas de mexillón. Unha vez analizada a busca bibliográfica, recopiláronse todos os fluxos mellorables do ciclo de vida do mexillón, dende o cultivo ata o procesado e consumo. Nesta táboa poden verse os fluxos mellorables na etapa de cocción coas súas mellores técnicas dispoñibles, entre os que cabe destacar a xeración de residuos de cunchas que poden ser valorizadas a carbonato cálcico. Por outra banda, tamén se recopiou unha selección de produtos xerados a partir dos residuos da industria do mexillón, algúns máis tradicionais como a obtención do carbonato cálcico a partir da cuncha e outros máis novidosos como, por exemplo, a obtención dos polidroxialcanoatos a partir da auga residual. Rematando, proponse un modelo de xerarquía de residuos que axudará no diseño de estratexias de xestión de residuos, que vai dende a prevención, como evitar recolectar mexillóns con baixo índice de condición, ata a eliminación como última alternativa. Para rematar, conclúese que a aplicación de ferramentas do pensamento de ciclo de vida, considerando o proceso de transformación do mexillón ao completo, axuda a obter as melloras tanto dende o punto de vista ambiental como dende o económico, avanzando cara a unha economía circular. A partir dos residuos xerados na transformación do mexillón, poden obterse unha ampla gama de produtos con valor engadido. Os polidroxialcanoatos obtidos da valorización das augas residuais ofrecen a posibilidade de ser empregados como material de envasado. E, por último, o modelo de xerarquía de residuos poderá ser útil no deseño de estratexias de xestión de residuos. E, finalmente, moitas grazas pola vosa atención.